A viaxe do Papa León XIV a España empeza xa a tomar forma e todo apunta a que será no mes de xuño, coincidindo coa celebración do centenario da morte de Gaudí e co remate da construción da Torre de Xesús, a máis alta da Sagrada Familia. Ademais de Barcelona, está previsto que viaxe por outras cidades españolas e entre elas podería estar Santiago de Compostela. Javier Romero. Sí, no Vaticano son sempre moi prudentes. Por agora non hai anuncio oficial, pero as conversas avanzan. Nos vindeiros días a Secretaría da Santa Sé vai recibir a representantes da Conferencia Episcopal para pechar detalles e itinerario dunha visita a España que podería ter lugar no vindeiro mes de xuño, coincidindo co centenario do falecemento de Gaudí. A disposición a viaxar a España por parte de León XIV é moi boa. Xa na súa primeira viaxe a Turquía o pasado mes de decembro revelaba que tiña invitación e que faltaban por fixar as datas. Arredor do 10 de xuño, esa é a data que se baralla para que será a primeira visita a España do Papa León XIV. Esa é a data en que se conmemora o centenario da morte de Gaudí e é que unha das cidades que está na xenda é Barcelona, que afronta este 2026 como un ano clave para un dos seus monumentos máis emblemáticos. A Sagrada Familia verá por fin finalizada a súa torre máis alta, a de Xesús, a que a converterá na igrexa máis alta do mundo. Pero non será a única cidade que visite. Está previsto que Madrid e Santiago formen parte tamén do itinerario. A mí me gustaría, incluso lo he hablado con el arzobispo. A falta de confirmación oficial, as conversas co arcebispado van polo bo camiño. Non será por falta de invitacións dende o mesmo momento da súa proclamación. Papa no tendría excusa para no venir, es el gran centro de peregrinación de la cristiandad. 18 de maio, misa da súa proclamación. Nese acto foron os propios reis que lle fixeron a petición en persoa. A engranaxe empezou a funcionar. Nos han contado que le han invitado a España. Invitaciones non faltan, vamos a verlas. Invitacións non faltan, imos ver as datas. Así respondía o Papa o pasado 28 de novembro a bordo do avión que o levaba a Turquía na súa primeira viaxe apostólica que realizou fora de Italia. Quizás un poquito un tramo del Camino de Santiago, ¿te gustaría? Hice una vez, pero Confirmou que fixera un tramo do camiño, pero en coche. Agora queda que o faga camiñando como un peregrino máis. Así o agardan dende o Arcebispado de Santiago. Optimismo non falta, e mesmo non renuncian que o pontífice regresa a Compostela no 2027, coincidindo co Ano Santo. A espera desa posible visita de León XIV, de momento Galicia só recibiu 2 papas ao longo da historia, Xoán Paulo II e Bieito XVI. Alberto. Sí, exacto, iso que Santiago xunto con Roma e Xerusalén un dos puntos neurálxicos do catolicismo, os lugares fundamentais da peregrinaxe. A primeira visita dun papa non chegou a Galicia ata finais do século XX, 1982, con motivo do ano xacobeo. Xoán Paulo II pisaba Galicia por primeira vez, volvería a facelo 7 anos máis tarde. Esta visita fora moi famosa porque o pontífice percorreu uns metros do camiño de Santiago. Bieito XVI veu a Galicia no 2010 durante apenas un día e o Papa Francisco si tiña pensado visitar Santiago, pero eses plans víronse truncados pola pandemia da Covid-19. 2 papas e 3 visitas e parece que 2026 e 27 poderían mudar eses datos. Bieito XVI visitou Compostela o 6 de novembro de 2010. Foi un dos momentos destacados daquel Ano Santo, no que o pontífice foi recibido polos daquela aínda príncipes de Asturias. Bien queridos hermanos en Jesucristo, dou gracias a Deus polo dom de poder estar aquí nesta espléndida praça. A máis do encontro cos fieis, o Papa Bieito cumpriu con todos os rituais da visita á catedral. Vestiu a esclavina de peregrino, rezou ante a tumba do apóstolo, bicou a figura de Santiago e viu de preto a mestría co que os tiraboleiros fan voar o botafumeiro. A súa estancia durou só unhas horas e, ata de agora, a última visita dun papa a Santiago. Quen abrira este camiño casi 30 anos antes fora Xoán Paulo II no Xacobeo de 1982. E sempre na vossa vida exemplarmente cristiana. Así sexa. Esa era a primeira vez que un papa visitaba Santiago e o sepulcro do apóstolo. E Caro Boitila non tardaría en volver. 7 anos despois, en 1989, o cuarto Encontro Mundial da Xuventude celebrouse en Santiago e o Papa Viaxeiro presidía aquela cita multitudinaria no Monte do Gozo.
Xa foi o 2025 e semella que 2026 vai por un camiño similar. Será un ano complicado para Pedro Sánchez pola inestabilidade do goberno e polos casos de corrupción que afectan o entorno do presidente. Xosé Manuel. Sí, ante iso a mensaxe que traslada a dirección do PSOE é pechar filas con Pedro Sánchez. O encargado de facelo nun comunicado emitido polo propio partido foi Pachi López. Insisten que van seguir gobernando e que para iso tentarán conseguir os apoios parlamentarios que precisen e van necesitar xa neste mes de xaneiro para convalidar o decreto que aprobou o goberno o 23 de decembro con medidas de carácter social como a suba das pensións. A esa debilidade parlamentaria se acolle Alberto Núñez Feijóo para augurar que o 2026 será o ano do cambio, dando por feito que a Sánchez non lle quedará outra que adiantar as eleccións. Centrados en gobernar e en facer política, asegura Pachi López para a imensa maioría dos españois. Un PSOE que arroupa o presidente do goberno en busca dos apoios necesarios para afrontar o que queda de legislatura. Un partido socialista que apoya a este gobierno, que busca los apoyos necesarios dialogando con fuerzas políticas diferentes para sacar las cosas adelante en el Congreso de los Diputados y para dar una alternativa a los problemas que tiene la gente. Uns apoios que cada vez custan máis conseguir e un ano por diante cunha axenda xudicial pro entorno de Sánchez que Núñez Feijóo augura será todavía más dura de lo que ya conocemos, que no es poco. Así que, entre unha cousa e outra, o líder da oposición ve probable un adianto electoral. El presidente Sánchez ha perdido el control de la legislatura hace tiempo, nunca lo ha tenido desde la investidura y ahora menos. Es probable, yo diría que es muy posible, que en el año 26 Sánchez no pueda aguantar en el gobierno. Ao mesmo tempo, coñecida esa denuncia por acoso laboral dunha militante do PSOE extremeño contra José Luis Quintana, delegado do goberno en Extremadura, e moi próximo a Pedro Sánchez. Tanto Quintana como o partido nesa comunidade negan as acusacións. Noutro caso, este de acoso sexual, o alcalde de Almusafes, Valencia, Toni González, asegura que presentará probas testificais e actas notariais que acreditan que as acusacións contra el son falsas. Alberto Núñez Feijóo anuncia que lle entregará a xuíza que investiga a Dina de Valencia a conversación íntegra que mantivo co expresidente Carlos Mazón. O líder do PP di que quere colaborar xudicialmente e que por este motivo acepta a proposta que lle fixo a magistrada o día 29 de decembro. Ela pediu que aportase as súas respostas a Mazón nas horas máis críticas da Dina en Valencia. Galicia vive neste ano a maior suba de toda España das peaxes en autoestradas estatais. Circular pola AP9 resultanos case un 5% máis caro. Dende o Goberno galego creen que é unha decisión política que contrasta coa que tomou a Xunta que volveu conxelar as peaxes das autoestradas de titularidade autonómica. Está claro que a Xunta de Galicia, como xa dixen, ten unhas prioridades, as persoas e intentar que o impacto da infracción sea o menor posible e, por outra parte, pois, o goberno Sánchez, que o que fai en Galicia pois, é darnos un regalo absolutamente envenenado. Nos traen os Reyes Magos, pois nos traen unha subida do peaxe, a maior subida do peaxe do conxunto de España. E protestas como estas repetíronse en 2025. Os veciños da Gudiña manifestábanse contra os cortes nas frecuencias do AVE. A Gudiña vai recuperar agora esa parada de tren á primeira hora da mañá que conectaba coa Meseta. O ministro de Transportes explicou que o farán grazas á nova conexión con Lugo a través dun Alvia en lugar de empregar as liñas que ían de Vigo ou a Coruña. Óscar Puente di que neste inicio de ano anunciarán a data exacta en que se vai recuperar finalmente esa frecuencia. Es aprovechar la comunicación que vamos ya a abrir con Lugo a primera hora de la mañana y hacer parada en Agudiña y en Sanabria con un Alvia de alta velocidad. Eso no sabemos si nos va a llevar a mover una de las frecuencias que tenemos a mitad de mañana o nos va a permitir añadir una. Depende mucho del material rodante disponible, ¿no? A alugar vivenda en Galicia encareceuse un 6% no último ano. O prezo subiu en todas as provincias, sen excepción, pero onde máis o fixo foi en Lugo. Con todo, Lugo segue sendo, con Ourense, a provincia máis accesible á hora de alugar. A máis cara é Pontevedra. E se nos fixamos nas cidades, a de Vigo ten os prezos máis altos.
Os vídeos que se publican sobre o incendio na estación de esquí de Suiza en Noitebella confirman que se usou material pirotécnico no interior do local e iso que estaba prohibido. O país decretou 5 días de loito oficial. Hai xa 47 falecidos. A cifra pode aumentar porque nos hospitais hai 80 persoas ingresadas e o seu estado é crítico. Así comezaba a traxedia. Os documentos gráficos do interior do bar van ser claves para esclarecer o ocorrido. Vídeos como este que recollen como comezou o lume no teito de madeira coberto con espuma e que, a pesar dos esforzos de algún mozo por apagalo, en poucos minutos devorou as 2 plantas do local. E, sobre todo, fotografías que confirman o que relataban algunhas testemunhas, botellas de champaña con bengalas que foron as que prenderon no teito. A policía estuda todo este material aportado por superviventes ou atopado nos móviles que quedaron tirados no bar. Aínda non hai unha causa oficial do suceso, segues apostando por accidente con material pirotécnico. A investigación policial e xudicial continúa aberta para determinar se fallaron as medidas de seguridade, as saídas de emerxencia ou se superaba a capacidade máxima permitida no bar. Testemuñas e superviventes seguen ofrecendo, no día despois, relatos do horror. Ilan conta que viu amigos berrando e ardendo e que a súa mellor amiga morreu nos seus brazos. Leticia relata entre vaguas que entrou cunha amiga ao bar, pero que logrou escapar a tempo. Da súa amiga non volveu saber. Un amplo dispositivo de especialistas en medicina legal e médicos do Instituto Forense de Zúrich traballan contra o reloxo para identificar canto antes as vítimas. Do cento de feridos, que algúns medios elevan a 130, hai uns 80 en estado crítico, con queimaduras no 60% do corpo. Ante o colapso nos hospitais suizos, moitos feridos foron trasladados a hospitais de Milán ou París, onde chegaron 8 máis hoxe. Francia notificou 9 nacionais entre os feridos e 8 desaparecidos. Tamén se informou de 13 italianos hospitalizados e 6 sen localizar. Hoxe, Crans-Montana está de loito. Altares con flores e candeas homenaxean as vítimas da peor traxedia da historia de Suiza. Nesa zona viven unhas 10.000 persoas, pero sobre todo é que falamos dun lugar moi turístico. É unha das estacións de esquí máis grandes da contorna. Viven medio cento de galegos alí que están sendo testemuñas directas do que ocorre nestas últimas horas. Sabela. A Marta, o que nos contan algúns deles é que agora, algo máis de 24 horas despois dese suceso, teñen aínda moitísima inquedanza, porque non se saben as identidades dos feridos, non se saben tampouco as identidades dos falecidos. Ademais, acaba de aumentar ese número oficial de falecidos, eran 40, agora pola mañá as autoridades notificaban que eran máis 47, é moi probable, acabas de dicilo, que aumente ese número de persoas que perderon a vida nese suceso, porque moitos dos ingresados están en estado moi grave. Sí que as autoridades manteñen que de momento non habería españois afectados, pero os que viven aló, o que nos trasladan é que saben que calquera dos seus coñecidos ou dos seus achegados poderían estar nesa festa. Lucía é unha galega da Coruña que leva 50 anos vivindo aló, traballa nunha clínica en Crans-Montana. Ela, o que nos comentaba especialmente era iso, que continúan moi preocupados. En mi trabajo no hay nadie que tenía niños y chicos jóvenes que estuvieran dentro. No hay nadie del trabajo pero sí, conocemos gente que conoce a gente, que están buscando y que están esperando. Y es verdad que el ambiente no está es un ambiente pesado. Vas por la calle y ves que la gente está triste, está preocupada. Hay que ponerse en la piel de estas familias. Hoy fueron ellos, pero si fuera 10 años antes podría ser que mi hija estuviera en ese bar. Contábanos Lucía que é moi sinxelo que entre os afectados estea o amigo de, o familiar de, o compañeiro de traballo de. Crans-Montana é un lugar onde todos, acaba de dicilo, prácticamente se coñecen. Esta galega que leva uns 50 anos vivindo aló en Suiza tamén nos traslada un comentario, un debate que ela di se repite entre os que viven aló sobre as causas deste suceso, porque ela dicíanos que lles chama moito a atención, entre outras cousas, pero especialmente o do incendio, porque di que aló hai unhas medidas de seguridade especialmente estrictas e moi concretas sobre o tema do lume e a seguridade. Jamás por la cabeza me hubiese pasado a mí esto que pasase en Suiza. ¿Por qué?
Porque Suiza es súper controlado en los bares, en las casas, la seguridad contra incendios. Es una cosa que está súper controlada. Los edificios tienen puertas antifuego, es decir, hay la puerta de salida, tiene que abrirse hacia el exterior, nunca hacia el interior. Las chimeneas están controladas, son chimeneas que vienen a controlarlas cada año para ver si están en regla. Por eso me extrañó muchísimo que pudiese pasar esto en Suiza. O mal uso de bengalas en interiores xa provocou accidentes moi graves en distintos lugares do mundo, que en algúns casos se saldaron con centos de vítimas mortais. Falamos de accidentes moi graves. Neste caso de Suiza, os investigadores están analizando agora como e por que se produciron esas explosións que desataron a traxedia. 2023, nesta boda en Irak morreron 100 persoas e hubo centos de feridos. Igual que sucedeu aquí, a explicación aínda provisional do caso de Suiza pon o foco nas bengalas que ían en cada botella de champaña, como posible detonante do lume que devastou o local. As que usaron son como esta que nos amosa o voceiro dos pirotécnicos galegos. Véndese a maiores de 12 anos e os envases das que comercializan en Galicia especifican perfectamente as condicións de uso. Ten unha distancia de seguridade de 1 metro, entón isto, vémolo aquí, podemos poñer a man. Que pasa? Se xusto neste punto hai algo inflamable, como pode ser unha guirnalda, unha gasa dos vestidos de fin de ano, pois isto pode coller lume. Pero a unha distancia de 20 centímetros, isto non xenera ningún tipo de problema. Se poñemos xusto unha punta de bengala... Tamén comprobamos que non prenden de inmediato. Aínda non colle lume tan facilmente. Na nosa zona non tivemos ningún suceso como que pasou en Suiza, sobre todo nas épocas estas navideñas, nas guirnaldas, nos adornos dos locais, pois suele ser material moi inflamable que por posible material combustible pois tamén habería que ter equipos de extinción para prevenir calquer incidencia. A traxedia da Sala Cromañón en Bos Aires en 2004, con 194 mortos e 1.500 feridos, supuxo unha nova regulación a nivel internacional dos artefactos pirotécnicos en interiores, pero tamén dos materiais de construción que eran altamente inflamables. Nesta discoteca de Murcia, que sumaba decenas de irregularidades, o detonante do incendio foi unha máquina de chispas. Outro incendio moi virulento, neste caso nun piso, deixou 4 mortos esta mañá en Madrid. Os bombeiros tiveron que botar abaixo a porta de seguridade para poder entrar e xa, unha vez dentro, estaban as 3 vítimas. 3 membros da mesma familia, unha muller de 90 anos e os seus fillos de 66 e 56 morreron no incendio registrado na súa vivenda do barrio madrileño de Carabanchel. As dúas vítimas máis novas, un home e unha muller, faleceron por inhalación de fume e a terceira por queimaduras. El fuego ha sido muy virulento, la vivienda estaba completamente inundada de humo hasta el suelo y había muchísima temperatura. Os traballos de extinción foron complicados e os bombeiros tiveron problemas para acceder á vivenda sinistrada. Han tenido muchas dificultades para entrar porque había una puerta acorazada, han tenido que romperla y han accedido por el interior de la escalera. As causas do incendio están sendo investigadas, pero todo parece apuntar a unha orixe fortuita. La Nacional irá hablando ahora con los vecinos, irá analizando todas las circunstancias que han podido estar alrededor de esta catástrofe y tan pronto tengamos más información y se concluya qué es lo que ha podido suceder, pues lo comunicaremos sin duda. O fume afectou tamén os baixos cubertas do edificio e 2 veciños tiveron que ser rescatados polos bombeiros. Despois de recibir asistencia médica no mesmo lugar do sinistro, os 2 foron dados de alta. No inverno aumenta o risco de incendio nas vivendas e tamén de intoxicacións por monóxido de carbono. En Galicia houbo 2 nas últimas horas. Unha foi na Pastoriza, a outra en Melide, e as 2 tiveron orixe en cociñas de leña. Os 2 sucesos que afectaron en total a 11 persoas tiveron como orixe cociñas de leña. Suelen ser núcleos rurais que, por exemplo, teñan chemineas de leña, cociñas de leña. Moi importante destacar desde o 112 Galicia a importancia da manutención anual e incluso antes de empezar o que é a tempada de frío. É moi importante que teñamos os condutos limpos, porque a feluxe das chemineas é un material que arde cando non está mantida. Iso sabe o ben Manuel, un dos poucos desenfeluxadores profesionais que hai en Galicia.
Cando chega a hora nestas fechas, encenden as cociñas e non lle van. Iso é o problema que está pasando, porque as chimeneas están atascadas ou queiman certa leña que non é adecuada para a cociña. Moitos meten tacos aglomerados, iso trae pegamentos, vernices, pinturas, e todo iso vai parar á chimenea. E iso, cuestión de 15-20 días, está todo atascado. Por iso hai este monóxido de carbono. Xerado pola mala combustión, o maior perigo do monóxido de carbono é que é un asasino silencioso. É un gas inodoro, insípido e incoloro. Eso debemos sabelo, porque é moi difícil de detectar, salvo que teñamos un detector de monóxido, que ao final son obxectos que podemos poñer facilmente nas nosas casas, en diferentes estancias, sobre todo cando estamos dormindo, porque non nos damos de conta, pode chegar a ser un gas mortal. Consellos básicos para que xuntar a familia ao redor do lume siga sendo motivo de ledicia e non de preocupación. O Bizum consolidase como forma de pago alternativo ao efectivo porque é moi práctico, pero ollo, porque non está exento de riscos e pode ser unha porta aberta ás estafas. Alejandro. Si, un dos calotes habituais a través desta aplicación é coñecido como Bizum á inversa. Nel, os estafadores empregan esta aplicación, semella que nos van a realizar un pagamento, pero que realmente están a facer é empregar unha opción que nos dan dende esa aplicación, que ha de solicitar cartos. Cando aceptamos, non somos nós os que recibimos ese diñeiro, senón os ciberestafadores. Dende as autoridades piden extremar as precaucións, piden que leamos ben as mensaxes que recibimos e que non facilitemos datos persoais a ningún descoñecido. No caso de ser víctimas dun calote destas características, piden que o poñamos inmediatamente en mans da policía. A maior parte das estafas realizadas mediante Bizum teñen que ver cos anuncios fraudulentos realizados en plataformas de compra-venda entre particulares, pero tamén en compras en liña. Neste caso, os delincuentes pagan usando o noso número de móvil e logo intentan que nós les aportemos as claves que recibimos no noso móvil e que validarían ese pago. Yo recibí muchos mensajes por Facebook o por Instagram o por Telegram. Te dicen no sé qué, tienes un regalo, te pencha. Non me identifico, non poño ningún dato personal, nada, porque xa desconfío que poden utilizalo para fins recaudatorios. As mensaxes poden chegar a través de diferentes canles. O Bizum inverso é a estafa máis perigosa. O estafador simula que nos está a pagar mediante Bizum e realmente está a usar a outra opción que nos dá a aplicación, a opción de solicitar pago, non de envialo. Unha vez que aceptamos, estamos a enviarlle nosos cartos, non a recibilos. Si me manda un mensaje desconocido, un número tal, un contacto, no le contesto, lo bloqueo directamente. Estaría ben que de vez en cando nos parásemos cos nosos fillos na casa e lle explicásemos este tipo de operacións, e que non se poden fiar nin confiar en nadie. Se somos vítimas de algún cibercalote, debemos xuntar todas as probas posibles. Número de teléfono, capturas de pantalla das conversas mantidas ou extractos bancarios das operacións realizadas. Con todo isto, acudir a dependencias policiais e denunciar o acontecido. Lembren ler ben as mensaxes recibidas, non aceptar pagos sen verificar, nin compartir datos persoais ou bancarios con descoñecidos. O maior risco non está na plataforma, senón no mal uso que podemos darlle. Contámoslles tamén que o Reino Unido proíbe a publicidade de comida lixo. Entre as 5:30 da mañá e as 9 da noite non poden emitirse anuncios de alimentos altos en azúcar, sal ou graxa saturada, nin na radio nin na televisión. No caso das redes sociais, esa prohibición esténdese a todo o día. Si poderán manterse os cartéis publicitarios en escaparates ou marquesiñas de autobús. O goberno británico tardou 3 anos en elaborar unha medida coa que pretenden frear a obesidade infantil. Precisamente un medicamento que se está usando contra a obesidade, o Ozempic, xa é o líder na facturación das farmacias españolas. No último ano, a Seguridade Social desembolsou máis de 400 millóns para financialo, pero só para tratar a diabete. O seu uso para adelgazar non conta polo momento con financiamento público. A aparición do Ozempic supuxo unha revolución no tratamento da diabetes e disparou vendas a nivel mundial pola súa eficacia contra a obesidade. En España xa é o medicamento que encabeza os ingresos nas farmacias. O que ten é que é un medicamento que ten un importe elevado, de base costa 128 euros con uns céntimos, entón claro, cada unidade suma moito.
Polo momento, o seu uso contra a obesidade non vai polo seguro. Os que precisen perder peso terán que pagar outros fármacos feitos coa mesma molécula que o Ozempic. Reduce o apetito, reduce as ganas do paciente de ingerir grasas, entón é moi eficaz para iso. Por suposto, como todos os medicamentos, teñen efectos secundarios, non son particularmente graves, pero bueno, son cosas que hai que vixiar. Ese o Ozempic é o fármaco en que máis gasta a Seguridade Social, o paracetamol é o principio activo que máis se receita. Que máis que menos ao largo do ano pois fai uso del, no? Porque é un medicamento que para reducir a febre, para reducir o dor, pois é moi utilizado con un risco baixo de efectos secundarios. O Sistema Nacional de Saúde desembolsou o pasado ano máis de 13.000 millóns de euros en receitas e máis da metade foron de fármacos xenéricos. O risco que supoñen os xabarís nas estradas volveu quedar de manifesto en Lugo. Un animal de grandes dimensións deulles un bo susto aos condutores nunha das saídas da cidade. Sigue. A grabación feita dende un vehículo dá conta das grandes dimensións dun xabaril visto ao pé da Estrada Vella de Santiago, na parroquia luguesa de Esperante. O porco bravo sorprendeu os condutores que circulaban polo lugar de Torrón, onde é habitual que estes animais focen nos prados das explotacións gandeiras. Asusteme cando vin o xabaril tan grande. E é un peligro para todos, para o que pasan cos coches e para todo. Entonces, chegase moi cerquiña das casas, incluso ten vido aquí polo camiño, e vimos co coche moitas veces, e, bueno, que é un peligro total. E desfai moito campo. A verdade é que é de susto, porque un día destes de néboa por a mañá é que iso é un perigo, con contrasto no coche, aquí como hai néboa día sí e día tamén, é un auténtico perigo porque son enormes. Aínda que nesta ocasión todo quedou nun susto e non houbo consecuencias no tráfico, os residentes na contorna din estar fartos dos danos que lles ocasionan os xabarís nos seus cultivos. Queixanse, ademais, de que as indemnizacións non lles cobren as perdas. Todo o que indemnizan, iso non, pa nada, non chega pa nada, porque, recórdome, a última indemnización que nos lle deron aquí ao meu xenro, 1.200 euros. E había 3 hectáreas que estaban todas levantadas. Dase a circunstancia de que nos días previos houbo unha batida de caza maior na zona. A Ribeira Sacra espera ser recoñecida este ano Patrimonio da Humanidade. Os empresarios dese territorio, composto por 26 municipios, comparten inquedanzas e apostan por ter unha estrategia común que lles permita crear riqueza. O desenvolvemento turístico da Ribeira Sacra nos últimos anos é evidente. Os empresarios apostan por ir máis alá. Temos que dar ese paso que nos permita convertir a Ribeira Sacra en, además de un territorio para visitar, un territorio para vivir e para traballar. Porque se non somos capaces de conseguir que ese territorio sirva para vivir e para traballar, a Ribeira Sacra continuará na dinámica de pérdida de población. Confían en que a Ribeira Sacra sexa declarada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO e queren traballar de xeito conxunto na xeración de riqueza. Desde facilitar vivienda asequible a servicios del rural, servicios al rural suficientes, educativos, sanitarios, tecnológicos o, por supuesto, garantizar esas infraestructuras de comunicación por las que las confederaciones de empresarios de Lugo y Orense llevamos ya peleando mucho tiempo. Na provincia de Lugo, por exemplo, o sector servizos supón o 60% do PIB e o industrial non chega ao 15%. Un pobo que ten empresas, ten guarderías, ten colexios, ten médicos, ten de todo. E se non hai empresas, pois, bueno, pode haber servicios empuxados por as administracións públicas que son necesarios, pero eso todo acaba esmorecendo. Buscan abordar en clave de territorio problemas como a vivenda ou a falta de traballadores. As empresas que necesitan traballadores e eses traballadores necesitan vivenda e non a encontran. Será na primavera cando expertos en demografía, vivenda ou economía aborden os desafíos da Ribeira Sacra nun foro en Monforte. A Lei de Patrimonio de Galicia foi modificada recentemente para, entre outras cousas, axilizar as obras e reforzar a protección dos inmobles. Pero o BNG este cambio prexudica a conservación cultural e deixa en mans dos concellos decisións que antes asumía a Xunta. A partir de agora, calquera intervención en cerca do 90% dos bens catalogados con protección pasará a ser responsabilidade e competencia dos concellos, eliminándose a autorización previa que até agora se precisaba por parte da Consellería de Cultura.
Tamén hai moito Nadal por diante en Vigo, onde os hotéis xa superaron os Reis Magos. Uns deses agasallos pode ser visitar os beléns máis senlleiros de Galicia, como acontece con este de Begonte. De contado, ampliámoslles máis detalles. Tamén hai moito Nadal por diante en Vigo, onde os hotéis xa superaron os resultados do ano pasado. Pecharon decembro cunha ocupación do 85% e, ademais, con máis turistas estranxeiros. Algúns turistas remataban hoxe as súas vacacións de Nadal en Vigo. Hemos pasado unos días y nos marchamos hoy. Hemos llegado de Las Palmas de Gran Canaria y queríamos visitar Vigo. Hemos tenido muy buen tiempo y nada, nos ha gustado todo muchísimo. La comida, la gente, la decoración, todo muy bien. Nos vamos muy contentos. Venimos a pasar Año Nuevo y Nochebuena, las dos fechas. Y hoy ya nos vamos para Madrid. Os hoteleiros de Vigo e da súa área de influencia aseguran que o tirón das luces deixa cifras de ocupación superiores ás do pasado ano. Contentísimos, ha sido un mes espléndido. Pechamos en torno a un 85% de ocupación. Antigamente, a partir de octubre, cando remataba con Xemar, prácticamente pois, o ano rematábase e agora pois, temos este último aí empurrón. Estes días a ocupación baixa, quedan prazas para esta fin de semana, pero ata despois de Reis aínda agardan pechar reservas. Entre os turistas que visitan Vigo constatan o crecemento dos estranxeiros. Lo que tamén é un punto a destacar, incluso xente de outros países que non son Portugal, que maioritariamente os nosos veciños portugueses que sempre nos visitan máis. A campaña rematará oficialmente en Vigo o 11 de xaneiro co apagado das luces de Nadal. Pero antes de que se apaguen as luces, aínda queda por celebrar a chegada dos Reis e a 4 días xa hai colas para mercar o roscón. Ninguén quere quedarse en el. Reyes. Sí, e por iso nestas xornadas previas ao Día de Reis as confeiterías están a pleno rendemento, intensificando a súa produción e traballando arreo para ofrecer as sobremesas máis demandadas nestas datas. Iso no interior das pastelerías, porque no exterior a imaxe é estoutra, ringleiras de clientes que non queren marchar sen a súa rosca favorita. A conta atrás para o Día de Reis notase nas confeiterías, cos obradoiros traballando sen descanso e o seu recendo invadindo as rúas, a rosca volve ser a protagonista destas datas. Nestes días de xaneiro, máis de 1000, quizáis máis de 2000. Porque este 12 se converte en obxecto de desexo para moitos e por iso hai quen opta por encargalo con antelación. Para evitar las colas mucho más grandes, sí. Lo compramos antes, lo congelamos y se saca para ese día. E quen prefire achegarse directamente e gardar a súa quenda na ringleira, armados de paciencia para levar a súa rosca preferida. Estou aquí a cola esperando, non tiña encargado e aquí estou, hasta que me toca a cita, levo aquí casi unha hora. Está máis rico que os demais. Algo debe tener, si no, no hacías la cola. Que é artesanal, é totalmente natural. As que non se verán na Coruña este ano por primeira vez son estas típicas ringleiras ás portas da confeitería Glacé, pechada en setembro despois de 60 anos de actividade. Pues mellor éramos de Glacé. De momento non lo voy a echar de menos. Está Flori, que es así que suelo comer bastante del roscón de ellos, pero no sé qué decirte, o sea, es una pena, pero las tradiciones parece que no, pero siempre gustan. E a tradición da rosca de Reis mantense viva, por iso as pastelerías estes días están a ser o epicentro do sabor máis agardado destas datas. Hai que ir encargando o roscón e escribindo a lista de desexos para os Reis Magos. As súas maxestades de Oriente xa se están deixando ver por Galicia, por exemplo, pola Coruña, onde reciben os nenos no Pazo Municipal ata este domingo. Os que se acheguen poden entregarlle a carta en persoa ao rei que prefiran e, ademais, poden sacar unha foto con el. Me gustaríame pedir por Reyes un Lego, un Playmobil e un libro. O sea que un xoguete para cada rey. Sí. Es que aún no le he hecho la carta, pero la haré a la tarde. ¿A qué rey le pides los regalos, tío? A Baltasar. Unas gafas para bucear y una cuerda para mi guitarra para poder colgármela. Creo que me porto muy bien y que me van a traer regalos. ¿Qué le pediches? Le pedí un avión y un dron. Trouxeches a carta ou non? Sí, la traje.
A espera de que os Reis Magos pasen polas nosas casas, seguen en pé moitos plans de Nadal para continuar gozando das festas. Por exemplo, visitar os Beléns. Entre os que máis pagan a pena está o de Begonte. Cintia. Entramos no treito final do Nadal e os nenos xa ultiman esas cartas para os Reis Magos. Uns desos agasallos pode ser visitar os Beléns como o de Santiago, o de Valga ou mesmo o de Begonte. Este Belén é coñecido pola súa longa tradición, 53 anos de historia. Escenas en movimento, polo que moitos xa o bautizan como Belén electrónico. Tamén pola súa afluencia, pois por aquí xa pasaron a alrededor de 40.000 persoas nesta campaña de Nadal. Así que para os rezagados que aínda non viñeron a velo, que non se preocupen, porque están de sorte, pois o Belén de Begonte permanecerá aberto ata o 25 de xaneiro. Temos que darlle as grazas por celebrar connosco a chegada do ano novo. O 19,9% da audiencia tomou as uvas coas badaladas de fin de ano da Televisión de Galicia dende a Praza do Obradoiro e en galego. A Televisión de Galicia pechou o último día do ano cun 13,6% de media, máis dun 17% no prime time. Grazas por escoller a Televisión de Galicia tamén para informárense no primeiro día do ano. O Telexornal Serán foi onte líder na súa franxa cun 14,7% de audiencia. A cea e a celebración de Noite Bella poden dar lugar a excesos. E que lles parece se dende este plato da Televisión de Galicia miramos cara fora, grazas ás nosas cámaras que poden consultar en directo e vemos a estampa en Baiona con esta xornada de chubascos. Ollo porque as temperaturas están agora nos 16-17 graus nas Rías Baixas en contraste pois con este ambiente que nos chega dende Ortigueira, tamén gris, tamén chuvioso, pero con 10 graus de temperatura, o cal cambia bastante esa sensación que temos de xornada pasada por auga. Eses chubascos quedarán reducidos ao longo da tarde, sobre todo ese terzo máis norte, será ese vento de sueste o que se vai encargar de que vayan a latitudes máis ao norte. Mais ao sur teremos sobre todo bastante nebulosidade. En canto ás temperaturas, vemos valores semellantes aos da xornada pasada. Se lles parece nun anaco, falamos máis devagar do tempo. Se aquí temos o concurso de Miss Vaca, en Honduras celebran o das galiñas mellor vestidas. Premian a beleza destas aves e, como digo, da súa vestimenta. Tamén reivindican a importancia cultural que teñen neste municipio sur do país, o de Tatumbla, un topónimo que na lingua indíxena significa precisamente abundancia de galiñas. A raíña da feira leva un premio e, o máis importante, líbrana de acabar na pota. Os Reis Magos visítannos cada ano, pero seguen sendo unha das figuras rodeadas de máis misterio. Levamos séculos preguntándonos de onde veñen exactamente, como era a súa indumentaria. Ao longo da historia, os pintores responderon a esas incógnitas, a esas preguntas nas súas obras, como as que se poden ver no Museo do Prado, en Madrid. Un plan perfecto nesta conta atrás para recibir a Melchor, Gaspar e Baltasar. Sabían, por exemplo, que a primeira vez que soubemos deses nomes foi no século VI? Queixiño amarelo para min. Boa fin de semana.